Bueno, arrancamos o comer e falar de hoxe deste domingo pre-Navidad, pre-Nadal, nesta semana xa de celebracións. Bueno, como sabedes, a min gustame esperar a que o caldo enfríe un pouquiño para despois comelo en condicións, non? Porque se está moi quente che queima a boca, pois evidentemente non é o mesmo. Bueno, e cas novas tamén pasa o mesmo, non? Fai unhas semanas que escoitábamos que víamos a noticia do nomeamento como eh, por parte, quero decirlo ben, entón por eso quero mirar ben aquí como é a Sociedade Española de Obesidade, que celebrou o seu congreso en Santiago de Compostela, e como o chef, non sei exactamente como é a terminoloxía, non? Agora non lo vai dicir el. Primeiro o saúdo. Quique Piñeiro, como estás? Hola, moi boas. Moi ben, moi ben. Bueno, Moi ben, o título exactamente como é? rematando ano moi ben. O título, no, bueno, é un premio, unha mención de Cociñeiro Saludable 2024 de parte, bueno, que o concede o Organismo Nacional da Sociedade Española da Obesidade, da SEDO, e, bueno, foi unha sorpresa moi bonita para rematar o ano, pasaron unhas cuantas, esa foi unha delas, e a verdade é que moi feliz, non che vou dicir outra cousa. Bueno, foi todo isto nun congreso no que ti máis Eloi, por suposto, dentro do Obradoiro, estivechedes tamén traballando arreo e participando dentro dese congreso de obesidade, non? Sí, bueno, a proposta chega de fai uns meses porque se iba a facer un congreso internacional aquí en Santiago de Compostela e era a primeira vez que se organizaba en Galicia, entón contactan, perdón, dende a Sociedade da Obesidade, dende a SEDO, con nós, pois, bueno, para facer, xa aproveitando que estamos en Galicia, que se vai a facer aquí, pois eles tiñan uns estudios, porque hai aquí en Santiago, bueno, é a nivel galego, pero en Santiago hai un centro de investigación da obesidade, e tiña uns estudios tamén do norte de Portugal para presentar a dieta galega ou a dieta atlántica como unha dieta moi saludable. Entón, querían darlle ese toque, aproveitando que viñan eso, moitos profesionais, endocrinos, nutricionistas e demais de moitas partes do mundo, bueno, pois querían darlle ese enfoque, recibilos como recibimos en Galicia xa habitualmente. A partir de aí poñémonos a traballar e contactamos coa Consellería de Pesca e con Agacal porque para dar as referencias aos produtos galegos que temos de tanta calidade queríamos ir apoiados por eles. Desde o principio foi a verdade que unha colaboración moi cercana. Eles xa se prestaron moito interés porque querían que todo o mundo que marchara de aquí se fora ca sensación, cos sabores e, sobre todo, en este caso, completado co tema da saúde, ¿no? A verdade é que foi unha posta en escena bastante chula, traballamos arreo, pero os bocados gustaron moito, e nada, ao final fixemos tamén dentro do simposio de Dieta Atlántica un show cooking que, bueno, impoñía moito, ¿no? Porque é unha sala bastante grande, pero sí, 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 no, eu dixen ya lei cando fun a ver a sala, dixen, tío, é enorme. E dixen, da igual, e despois cando chegamos ali decía el, uf, é grande, digo, sí, claro, xa che dixen que é grande. E moi ben, a verdade é que quedamos contentos, o que se presentou dos estudos pareceume super interesante porque nos estar no simposio tamén estuvemos pendientes do que iban falando nel e é impresionante non, cando se xuntan os produtores que tanto traballas ti para darlle voz durante todo o ano e imaxe, como neste caso, Claro. pero bueno, os produtores, os profesionais endocrinos que temos en investigación en Galicia, cociñeiros, ao final sí que é verdade que ese premio ou esa mención que nos deron, que, bueno, se refleja máis en nós, pero sinceramente creo que é unha mención ou un premio que máis ben está dedicado á dieta galega. Podría recibilo calquera compañeiro que se dedica ao mundo da cociña bueno, creo que estamos no bo camiño. Xa explicamos de todo o seu cooking, que non era un reto a ver cal é máis saludable, si a dieta atlántica ou a dieta en modo de estilo, perdón, mediterráneo, senón que era cada un ten os seus valores, eles, a verdade, o que fixeron moi ben dende fai moitísimos anos, bueno, nos está máis que demostrado. O que facía falta era investigar, que xa se está facendo, o que facía falta era darlle números
porcentaxes do equilibrio que temos dentro da nosa alimentación, porque xa sabemos que lonxevos temos todos, eu polo menos. A miña besaboa alcanzou os 99 anos, creo que en todas as casas hai un referente dunha persona dunha idade moi avanzada e que chegan, ademais, gracias a Dios, perdón, cada vez máis persoas a esa idade moi ben, e iso é gracias á nosa dieta atlántica, ao noso modo de vida atlántico, tan pretiño do campo, esos valores que non se perdan, e se lle dou un pouco pois voz dentro deste congreso, e resultou, pois eso, un fin de ano espectacular, de moito chollo, a verdade, de moitos nervios, xa claro, porque se xuntaban mil e pico persoas pero moi ben, saleu moi ben, a verdade. Bueno, falamos dunha dieta atlántica que nosos galegos xa coñecemos de toda a vida, é certo. Eu creo que ao final pasa un pouco como todo, non? Isto é unha reflexión que fago eu, non? Sempre a dieta mediterránea estuvo un pouco como o gran abanderado da cociña equilibrada, da cociña saudable, etcétera, etcétera. Bueno, ao final é como todo, souperon venderse moito mellor que nós, porque o mesmo pasou cos xamóns. Galicia chegou a ter os mellores xamóns de toda España hasta que se creou unha campaña no seu momento nos finais dos 70 dicindo que o xamón galego tiña bicho. Bueno, 20.000 cousas, non? E ao final é certo que seguimos sin saber vendernos moi ben. Pero é certo tamén que nos últimos anos a cociña que os cociñeiros galegos estades levando a cabo, onde facedes unha aposta importante polo produto, é un dos elementos que chamou máis a atención para valorar todavía máis a cociña dos novos cociñeiros galegos, non? Sí, bueno, eu penso de outra maneira, en certo modo, porque, por exemplo, eu decía cando foi a presentación, ¿no? Poñía o exemplo de que para min o mellor cociñeiro galego, e eu digo, bueno, abertamente e como persoa tamén o aprecio moito, é Javi Olleros, pero que ti vas fora das fronteiras galegas e falas de Javi Olleros, conoce moita xente, pero Mexillón de Galicia, por exemplo, ou a Castaña de Galicia, Claro, conoce o máis xente, entón casi que máis os cociñeiros actuais darlle o reflexo o produto cociñeiras e cociñeiros que hubo antes, máis os actuais é un pouco, pois eso, darlle forma a toda a nosa gastronomía. Que pasa? Que agora a gastronomía colleu un pouco máis de pulo e está, pois digamos, a veces, para o meu punto de vista, un pouco sobredimensionada, sí, bueno, pero que ten o seu lado positivo, ¿no? Que como che poñen o foco, pois somos capaces de chegar a máis xente. Entón, dende ese punto de vista, creo que é máis facer o recoñecemento do anterior, que ao mellor non se supo, como distí, promocionar tan ben, ou dende a humildade que sempre temos en Galicia e que que temos que seguir mantendo, pero tamén creéndonos as nosas cousas, porque temos os mellores produtos, como decía eu, que di moitísima xente, temos un equilibrio en Galicia e está contrastado que é unha dieta das máis saludables, a dieta galega, a dieta atlántica das máis saludables do mundo. Entón, temos tamén que hinchar peito, temos que, como filla de mariñeiro e de xente do mar, o meu avó andaba nas dornas e darlle a esa xente tamén as grazas porque non desaparezcan, por favor, sabes, ese sector primario e a partir de aí seguir traballando xuntiños, apoiarnos moito e ademais agora que coñecín a toda a xente de investigación, vamos a seguir facendo cousiñas en común, porque sí que é verdade, quería aproveitar que ti tamén me das voz hoxe para reivindicar o que aprendín tamén dentro do Congreso, que é que a obesidade deixe de ser un estigma social e que pase a ser recoñecida como que é unha enfermidade. Porque moita xente pensa que é un capricho da persoa, unha mala alimentación, sin saber moitas veces que detrás pois, dese problema que pode ser ou que pode supor un sobrepeso, pois pode haber unha enfermidade pois, bueno, a nivel genético, pode ser de tiroides, pode ser de mil de cousas, non? moitas Igual cousas, que sí. os delgadiños non nos gustan que nos digan que estamos delgados, porque a genética é así para os dous bandos, pero a xente que deixemos de agobiar e, sobre todo, de prexulgar cando vemos unha persona que, a mellor, ten un pouquiño máis de peso do que se marcan como os estándares ideais, se lle este, pois, sempre presionando, dicindo como engordaches, que mal che vexo. Non, porque moitas veces esa persoa está loitando contra esa enfermidade e sí que é verdad que dentro da dieta atlántica creo que podemos conseguir os ingredientes principais para poder equilibrar, pero non é a única maneira de poder
superar esa enfermidade, sino que tamén ten que haber a veces pois algún apoio farmacolóxico, que para eso están investigando, de equilibrios, de hábitos de vida, e hai moitas cousas detrás. E foi o que aprendín dentro do Congreso e se dixo dende o primeiro día que arrancou ata o último día hasta a saciedade. A obesidade é unha enfermidade. A obesidade non é un estigma social. Estamos vendo incluso ahora na televisión porque creo que hai unha persoa que vai dar as badaladas Sí, que é unha chica, creo que é la Chus Lala, creo non? que es, non? Se non me Lala equivoco. Chus, exactamente, sí, pois estás vendo a mellor o hate que teñen dentro das redes sociais co tema burlesco, non? Neste caso, eu creo que mesturan moitas cousas e creo que situacións como esas ou como, bueno, eu podo poñerme tamén de exemplo, non? Pero de todo o contrario, sino de que, bueno, digamos que o arranque do 24 foi un pouco duro porque detectarme un helicobacter que en principio non é nada extremadamente grave, pero sí que é verdad que co momento de nervio que pillas e tal, pois perdes moitísimo peso. E era machacón, eh? O sea, a mí me chegaban a decir auténticas barbaridades cando me vían. É verdad que era bastante chamativo que perdí moito peso, detectaron o problema que pasa despois pues, o organismo tarda en reiniciarse e me atopo super guai. O sea, acabo 24 moi arriba, moi contento con este premio, pero bueno, é unha maneira tamén de visualizar, de decir, oye, pois me chegaba a agobiar a veces, sinceramente, ti sábelo porque Hai, nos hai, conocemos personalmente, hai unha e che paran realidade, pola rúa e chegan ao restaurante claro. e estás ben, non sei que, e xa non é só a enfermidade de que, bueno, ao final non deixa ser unha bacteria que ten moitísima xente, que pasa que o tratamento é un pouquiño cansino e que che deixa machacao. Entón, claro, unha persoa que xa de seu pois ten as defensas un pouquiño baixas, pois xa che ataca por todos lados. Entón perdín 8 kilos casi. A verdade é que era bastante chamativo. Recuperei máis da metade, encontrome fenomenal, vou ao gimnasio, o sea, estou genial. Teño que Pero que decir vamos, non? que eu sei que está genial que está como unha moto. Tomamos café de vez en cando Me atopo moi ben. e eu vexo que está o tipo aí arriba a full, que é como ten que ser. Sí. Desgraciadamente, Quique, é certo que temos moitos defectos como sociedade, non? E o problema é que haxa defectos que todavía non demos solucionado, non? Ao final é unha cuestión sobre todo de educación e do propio ser humano. Se non somos capaces de darnos conta de que os estigmas son o peor que podemos facer en xeral, non? E se na nosa educación, no que temos nos noso redor, nos nosos fillos, non somos capaces de transmitirles de que eso non pode ser, non? Que hai que ver as cousas Sí. con outros ollos, creo que temos un problema. É un problema que se pode solucionar con educación, insisto, coa propia educación do día a día nas escolas, etc, etc, coa educación que damos como pais. E o problema está nos pais que Totalmente. non saben dar esa educación. E isto hai que decirlo así de claro, porque hai moita xente adulta que actúa deste xeito, non? E moitas veces son os que non son capaces de transmitir o que hai que transmitir. Entón, oxalá que como sociedade melloremos, porque estamos nun momento no que dá un pouco de medo, non? Ver como a xente é capaz de creer o imposible e de olvidar o máis cotiá e pasar por riba de todo eso, non? En fin, isto Sí, a ver, nos levaría a min de, seguramente a outra reflexión. xa non, a ver, non vamos aquí a arranxar o mundo, pero sí que é verdade que hai que darlle foco, o sea, que se fala deste tema, ¿no? Da Sociedade Española da Obesidade, que, bueno, teñen tanto traballo en investigación que decía antes, en alimentación, en todo, pero que teñen casi tanto máis traballo psicológico Claro. que no tema de investigación. E a parte psicológica somos toda a sociedade, sabes? Non é un populismo, sino que é a realidade que se vive e que, bueno, que nos respetemos todos, é super sincero. Respetar aos demais. Se unha persona pois ten un poquinho sobrepeso, un moito, e está loitando por, bueno, visualiza tamén o streamer, youtuber, non sei como denominalo, Ibai, ¿no? Co tema que ten, gustoume moito, porque dentro do mundo máis xoven tamén existe esa enfermidade e el, pois, con hábitos de vida, de alimentación, de tal, está dando unha volta a nivel persoal e é un bo reflexo para moitos, ahora que fixo o Camiño de Santiago tamén, non sei, vamos a meternos en varios barros, pero bueno, criticaban, ¿no? Que decían que, jo, que ten que vir esta a descubrir o camiño. Mira, todo mundo que tome a decisión de facer o Camiño de Santiago por diferentes motivos, a ser religioso, no caso del, me parece que incluso fai pouquiño, eu sigo bastante, a pesar de que son un pouco xa entrado en anos, gustame intentar estar algo actualizado,
deixou o mundo do stream para ter outros hábitos de vida, anunciou no esta semana pasada, Ujú. e me parece que está moi ben que alguén da súa idade reflexe o Camiño de Santiago como algo saludable, como un reto persoal e que anime a xóvenes a vir. Todo é benvido, sempre que se faga con respeto, se coide o camiño, se coide Santiago cando chega a xente aquí. Non creo que a veces non é tanto o turismo de calidade como din, sino un turismo que respete. De calidade para min é que respete, non que gaste máis ou gaste menos, que eso vai nas posibilidades de cada quen. Ojalá deixaran en todos os restaurantes, as tiendas, en todo, pues, pero cada un ven que as súas posibilidades. Pero se respetan a cidade, respetan as persoas que traballamos ali e chegamos a unha convivencia chula, me parece que é o turismo de calidade que necesitamos. Non de calidade por gasto, sino de calidade polo respeto. E eu creo que nese aspecto o rapaz vendeu moi ben o camiño. Non sei se foi a nivel promocional ou non, sinceramente, creo que non, polo que se fala, pero todo o mundo é benvido. Fagamos un reto todos para o 25, de Ah, coidarnos máis, pero de esto, ter hábitos de vida máis saludables e nada, e de disfrutar da privilegio que é estar en Galicia como cociñeiro. no, pero fíxate que isto que estás dicindo ven moi ben para donde viñamos, non? O sea, somos capaces de creernos o imposible e despois as mensaxes realmente máis claras, directas que deberíamos atender, pois as tomamos un pouco a cachondeo, non? Oye, pois mira, os influencers deberían de servir para eso, para que conten verdades, Sí. para que Mm. transmitan cousas que Experiencias sean, persoais. claro, pero cousas que sean reais, non? Estamos nun mundo Ujú. tan etéreo, non? Que tan pouco real do que vemos diante, non? Que hai que dar un paso importante neste aspecto, creo que temos que ser todos conscientes da necesidade de que o que contemos a través das redes temos que ser moi serios porque chega a moita xente e moito do que Ujú. decimos, se non está ben dito, se non está ben transmitido, se se basa en cousas que non son reais, poden chegar a facer un dano enorme. E Sí. eso a min sí que A ver, realmente me preocupa. fainos dano nos adultos, que somos adultos, porque a mellor medramos sin esas redes sociais e sin esas cousas, sin esos estímulos, pero que temos que ter moitísimo cuidado cos nosos peques cando se van incorporando bueno, aos dispositivos digitais e ás redes sociais. Aí hai un Claro. peligro moi grande, ti sábelo porque tes dúas que están unha idade pois de xa empezar a interactuar e moitas veces é totalmente mentira, ¿no? O sea, que non é realidade o que dis ti, ¿no? Que non se reflexa a realidade de todos os que temos vidas idílicas e momentos fenomenais Sí, e todo claro. eso. Que está A moi ver, ben transmitir o positivo, está moi ben porque anima, pero dende o punto de vista do que diste, decir a verdade, non? Eu, por exemplo, non son especialmente fan das redes sociais. Gústame entrar, como todo mundo, pois para ver cousiñas que fan, os outros compañeiros, cousas de cociña, pois non sei, receitas, cousas un pouco a veces surrealistas espera un de segundiño, Quique. animais e demais. Imos facer Ujú. unha pequena pausa para a publicidade e seguimos Perfecto. falando, eh? Perdona. Ok. Os que estén vendo o vídeo saben que seguimos grabando, vale, pero temos que facer a nosa pausa de publicidade, senón nos pilla o toro e temos unha charla interesante con Quique que imos a continuar xa. Estás preparado, non, Quique? Sí, estoy Veña. preparado. Bueno, estamos de volta da publicidade, non comer e falar, estábamos charlando con Quique Piñeiro da Horta do Obradoiro, chef saludable declarado este ano por parte da Sociedade Española da Obesidade. Estábamos falando do mundo das redes e estabas falando ademais, Quique, ti que non eres, porque sei ademais que non eres moito de redes, pero si é certo que te sigue moita xente. Fíxate que importante isto, quero decir, eres unha persona Bueno, decir que non estás continuamente nas redes, pero sí é certo que te sigue moita xente, co cual eso a ti xenerate unha responsabilidade de cada cosa que contas e como contas tamén sabendo que chegas a moita xente, non? Ese é, a final, bueno, esa é a cuestión, non? non considero que chegue a tanta, sino que, bueno, como pasei por moitos sitios, fun facendo amistades, levo dende moi neniño traballando no mundo da hostelería, da cociña, bueno, va generando, pois eso, amistades, cariño, moita xente, sentime que eso tamén o teño que decir, un privilegiado nestas últimas 2 semanas,
coas publicacións que fixen, porque o apoio foi impresionante, chegueime a emocionar moitísimo, sinceramente, porque ao final, pois, eres un pouco o reflexo de, si son o reflexo dese cariño, non sei se merezco tanto, a verdade, porque foi increíble a nivel WhatsApp, chamadas, xente, eso, en redes sociais. Sí que é verdad que eu coido ou intento coidar o tempo en redes sociais, sobre todo de en canto a canto paso diariamente, o que publico ou non publico, porque efectivamente. pouco lle pode interesar o que fago o día a día, pero sí que ao mellor a nivel laboral sí que emprego un pouco máis para transmitir o que facemos Eloi e máis eu e todo o equipo na Horta Obradoiro pues bueno, non quero abusar o que decíamos, ¿no? De intentar expoñer demasiado o que eu son como persoa. Sí que para nivel de agradecimentos e eso, para nivel laboral, pero mellor no persoal sí que o guardo un pouco máis porque, bueno, gustame disfrutar a la Vía Santa, non? Disfrutar do momento, pois da xente que quero de verdad, o que veñen a visitar o restaurante, a mellor non subo o mellor post do restaurante ese día, pero sí que intento, e sabedes los que viñechedes ao restaurante, tanto Eloi como a min, que intentamos acercarnos todos os días a falar con todo o mundo para darlle as gracias, porque en Santiago hai como unhas casi 600 opcións, ¿no? Aparte nosa, e a verdade que Santiago é unha cidade super interesante a nivel gastronómico e que che escollan a ti para vir a comer a túa casiña é como mínimo para dar as gracias. E adicolle moito máis tempo as relacións persoais, Que é moi moito máis, importante. eu disfruto moito máis un abrazo en persoa como cando cadramos nós, por exemplo, na festa da castaña do Courel, donde fun tamén, que o final de ano foi moi emocionante este ano, donde tuve a sorte de dar ese pregón emocionadísimo, e ese abrazo que nos demos cando cadramos ali, e eso vale moito máis que as redes sociais, sinceramente, vale máis que un like. A min, que é unha persona, ao mellor, un poquinho sensible demais, pois me carga de energía e notas, xa sabes, cando son reais e cando son, non sei, moi de verdade. Así que moi agradecido, encantoume coincidir contigo no Courel e foi unha experiencia moi chula tamén. Bueno, Hai que mencionala, porque temos se que portaron ben, no, super ben. temos que lembrar ademais que foi moi divertido, intenso, porque Eloi, o de Quique, perdón, nese día tivo que ir vivo a dar o pregón e xa tiña que voltar para dar o servicio de noite. Pero Sí, bueno, sí. pasou de todo, o sea, incluso anécdota coa Foi, Guardia Civil que imos a sí, matar un foi saúdo, super recambolesco, sí, moi recambolesco, foi increíble, mira. Anécdotas hai para contar, xa que acabamos a ano hai que acabar cun sorriso. Sí, estábamos chegando, acompañoume Kevin porque era bastantes horas de coche e iba un pouco rematando de repasar o que quería decir, porque quería ir sin papel, pero sí con guión, ¿no? De decir, quería decir certas cousas, iba repasando, bueno, foron 2 horas e pico, 2 horas e media, me parece, casi, sí. a por el. Foi maravilloso e xusto cando estábamos a piques de chegar, que son vas por esas zonas maravillosas, íbamos disfrutando a tope e, bueno, parounos a Guardia Civil nun control, fantástico, chegábamos ben de tempo, gracias a que conducía Kevin, porque se conduzco igual chegamos algo máis tarde, pero moi ben, de tempo, íbamos ben, cumplindo a normativa, todo, ao pararnos a Guardia Civil, pues nada, pediron a documentación de Kevin, neste caso, e pediron a miña tamén, que me sorprendeu. Entón eu puse un pouco de morro no bo sentido de decir, oye, mira, deixademe pasar, non me liar moito porque chego ben, pero claro, vou a dar un pregón. E aí foi cando lle sorprendeu máis, non? Supoño que o meu aspecto non acompañaba como cociñeiro, quedaron extrañados, miraron, ao non haber antecedentes pasamos, fixen a entradilla do pregón dándolle as gracias a eles, e aí ahora ven o divertido que, claro, despois fixose unha comida, bueno, pues toda a xente que organiza a festa e demais, e que me tocou diante, os dous guardias civiles que me pararon e o peor de todo que como son super despistado non os conocía, entonces eu empecé a decir, sabes que me parou o guardia civil e cando me dixeron eles, no, si os guardias civiles éramos nós, e digo, ostra, estaban xa cambiados na mesa e foi como, non sei, unha anécdota super chula, moi, non sei, pasenche cousas así No, ademais super, estaban super divertidas e a verdade é que, despois dixeron que lle había encantado o pregón, co cual escoitaron moi ben, moi contento. ademais Esas que cousas decir tamén, que eses gardas civis ademais era o xefe de zona, da zona de Monforte, sí, e máis o veterán xa, que levaba moito tempo ali, xente maravillosa que sí, de Monforte ainda falamos, ao final tiñemos amigos en común porque eu vivín en Monforte, un aniño, e non, moi ben, moi ben. Sí, sí, anécdotas pasan
Vouche a decir outra, mira, a última xa. Unha do restaurante que é boísima, que me acordou esta semana porque fun ao Insti de Milladoiro, que Sí, fomos a facer, bueno, pois foi Guadi Galego, fixeron un montón de actividades no Milladoiro. Impresionante. Antes de empezar as actividades, incluso falaban de que é o instituto, eu quedeime abraiado, porque era o instituto que tuvo o 100% de aprobados na EBAU do ano pasado, eh? joder. Estamos falando de un nivelazo de instituto, a verdade é que moi contento. Pois eu fun por medio da AMPA, porque temos ali ao noso querido Manel Oliveira, que sigue sendo igual de aliante, aínda que Igual. agora pasou do mundo de autónomo a ser docente, entón dixo, jo, aquí que ven no, a facer unha mostra de cociña para os chicos do ISTE, as chicas e tal, e dixen, vale, sin problema, fun para lá. Recordaba con Manel, que somos amigos de toda a vida, dende os 15 anos, que un día, unha anécdota, é que íbamos a un evento. Entonces, para vir ao evento, el tiña que vir, ten un coche un pouco grande, pero non tan grande, entonces tiñamos, levamos as cousas nas barquetas de frío, todo eso, e tiñamos que cargalas no seu coche, no restaurante, en Hortas, no Horta Obradoiro. E que pasa? Que el pega o submarinismo, Exacto. submarinismo deportivo. Ten un equipo de submarinismo, pero brutal. Era, ou entraban as caixas, O entra o equipo. para que, o sea, as caixas para que o equipo de submarinismo, mira, olvideime de descargar na casa o equipo de submarinismo e nada, pues, que fago? Digo, pues mira, deixo no vestuario noso e collemos para salir para o evento, cargamos tal, que pasa? Que sempre tratamos de coidar moitísimo o cliente e unha vez que entran os primeiros clientes xa non se pasa pola sala porque o restaurante fai como un efecto pasillo, ¿no? Claro. Dentro do restaurante e é bastante incómodo, pero nese caso non habría outra opción. Entón entrou Manel co, co traxe e os apeiros de ir a bucear e había xa unha mesa sentada de dous señores que eran estranxeiros. E decía, claro, esto sí que es kilómetro cero, ¿no? Porque Claro. los mismos, ustedes mismos son los que capturan el pescado, ¿no? Porque vemos aquí los equipos y ven ahora y digo, no, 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 este es un colega que lle peja submarinismo e tal a nivel deportivo, pero claro, que estamos, bueno, que eran unhas explicacións que a xente flipaba, ¿no? Era como, non me está cadrando nada, unha anécdota super divertida, polo menos así a vivín eu nese día, e queda como algo surrealista, porque ti estás sentado nun restaurante, ves chegar e están ofrecendo peixe, mira, pois o peixe do día que temos, e ves a un señor entrar con un traxe de submarinista que se reconoce perfectamente con toda, máis era dos vos, sabes, destos así, Sí, con, sí, sí, bueno, sí. non sei, moi guapo dos que ten aletas e de todo, e nada, foi unha anécdota tamén Ostras, moi divertida. é un gag fantástico, para un programa de humor. Totalmente, É totalmente. Sí, sí, mallao. lle decía Manel, mira, quédate vestido como traxe, quédate vestido e vas ofrecendo tipo las mesas Ti, os argos, todas esas imagina, cousas, claro. oiches, imagina que un día ven co traxe posto, o arpón cun peixe clavado entra Por directamente. eso hai que reflexar o que decías ti nas redes sociales da realidade, porque se poñemos ese día a imaxen de Manel, pois sí, sí. Nada, pois así, os amigos que teño que coidalos moito, a xente que me quere, teño que coidalo moito, porque a verdade que aparte de boa xente, é moi divertida, paso moi ben con eles. Bueno, a verdade é que un gusto rematar o ano charlando con amigos, non? Rematando un ano que son 10 xa da Horta do Obradoiro, non? En marzo facemos 10 anos. En marzo Sí, facedes 10 aniños xa. Bueno, sí. que tal foi o ano? O ano eso, pois arrancou eu así un poquinho máis floxo e tal, e xusto no momento é que todas veñen así, sabes? Cando veñen boas veñen como unha rachiña, cando veñen menos boas mala non pasou nada, sinceramente, pero sí que foi un ano que arranca con Eloi, que foi papi, entón, xusto no momento ese que estaba eu recuperando o helicóptero, entón, pois, lógicamente, tuve que estar de paternidade e arrancou, pois, bastante durete o ano, a nivel laboral, porque canto máis descanso o mellor me demandaba o corpo, menos podía darlle. Pero despois, a verdade, chegamos a un punto de equilibrio moi chulo, o restaurante estamos coidando guai, temos a Pablo que se incorporou a finais do pasado, pero digamos como casi que xa leva un aniño con nós, Pablo en cociña, despois a Juan en sala, Alberto, bueno, todos, o sea, temos un grupo bastante ben ensamblado que leva moito tempo xa con nós, estamos super contentos. Despois a evolución do ano foi, como sempre, maravillosa, e o remate tamén, porque estábamos pendiente de que, aínda que levamos a uns aniños na guía Michelin, pois, olha, tamén, aínda que nos non traballamos pas guías, sí que é verdade que hai que ser sincero,
que é un empuxón e un subidón Importante, a sí. nivel profesional, que a guía máis prestixiosa que existe a nivel mundial che reconozca, pois levamos 8 anos co Big Burman, que é excelencia, calidad, precio, e que para nós é un reto ano tras ano seguir loitando e seguir facendo as cousas ben para os clientes, o primeiro, e se a guía nos dá pois, ese recoñecemento, pois fantástico. Entón, acabamos o ano moi a tope, pois co da castaña, co do premio de Cociñeiro Saludable 2024, e o mellor de todo é que se presenta un 2025 precioso, que non podo falar, lógicamente, ademais somos dous, pero precioso, espectacular. Temos moitas ganas de seguir. Ahora fixemos pois a diferentes artesáns, inversión en Baixela, sobre todo coidar ese persoal e equipo que temos que no inverno para darlle un poquinho máis de estabilidade. Non facemos contratacións prácticamente en verán, sino que mantemos o mesmo equipo no inverno que no verán. A resposta da xente está sendo moi boa como sempre, pero caras coñecidas, xente que chega de novo. Estamos contentos, contentos. O Mira, tío, restaurante o Pablo, a día de hoxe dar de comer a 10 familias, sabes? E que para nós eso é iba a decir eu que espectacular. O Pablo que nos coñecemos dende que éramos os dous así, eh? O sea, Ah, non sabía. quen me iba a decir a mí, non? Atoparte xente no camiño maravillosa, un tipo fantástico ademais. Pablo é Eh, increíble, increíble. Vamos. Cociña super rico, de feito, nos aporta moitas cousas, é moi currante, é unha pasada a capacidade de traballo que ten, e despois como persoa non estou descubrindo nada, porque ese era meu amigo dende que estudiamos xuntos fai 25 anos. Eu alegrome Así moito que, de velo aí, porque eu creo que era un sí, sitio no que debía estar, era un sitio no que está con xente como a ti e como a Eloi, e onde seguro se pode desarrollar moito máis do que se estaba desarrollando ata agora, e me alegra moitísimo. E me alegra moitísimo máis que teñades ese equipo conformado, que xa sabemos sempre a dificultade tan grande que é. O máis importante é conseguir ter un equipo estable e que funcione, e é moi difícil, co cual eu creo que iso ten un sí. mérito enorme. É o máis difícil ainda que parezca mentira, é o máis difícil dos restaurantes. Por O que eso, pasa é que o equipo chegou un momento de sala, sobre todo, que o fan para min, como diría a lei, dende a humildade, que neste caso non é dende a humildade, é dende o que eu sinto. Para min pode haber un equipo igual de bo en Santiago. Non o sei, pero mellor non. mellor non. E nos lo están poñendo moi difícil os cociñeiros, que somos Eloi Maseu, bueno, Pablo, está Manu tamén, bueno, somos uns cuantos. Claro, están o poñendo moi difícil porque agora mesmo eu creo que incluso o servicio está por riba da cociña, mira o que che digo. Porque o nivel de atención que ten Juan, con Alberto, con Raquel, sabes, con Diego, están facendo moi ben, con moito cariño, moi cercano a xente, pero moi profesional, non sei, temos estou dicindo isto que Juan non debería decirlo porque agora van a abrir outros restaurantes, pero bueno, só intentaron e a verdade é que de momento aguantaron con nós e vamos a seguir coidándos no 2025, pero vamos a tope. Bueno, pois eu agardo que ese 2025 como ten que vir, nos queda un minuto, Madera. seguide cociñando igual de rico, non vos poñades a facer burgers, por favor, que xa temos burgers por riba das nosas posibilidades, eh? Bueno, temos a alguén moi interesante que aterra en Santiago, non sei se o sabes ou non, pero bueno, xa te Sí, contarei fora de sí, cámara sí, porque sí, eu sí. non son quen para dar esas noticias, pero vai por ese mundo a verdade é que estamos moi contentos. Xa te dixo fora de antena porque son cousas que teñen que contar a persoa propia. Efectivamente, pero quero dicir que non fagades o que está xa facendo todo o mundo, que de repente todo o mundo monta unha sede No, de hamburguesas tamén. Vos seguide no, facendo no, cociña, non é... Sí, como decía Eloi, o importante que sepa ben, non? é que se coma ben, sí. O importante é que se coma ben, exígese na nosa filosofía. Pois así, Quique, felices festas, feliz final de Uh -huh. ano e mellor entrada de ano, compañeiro. Coidémonos moito mutuamente, visitádenos cando que irades. Gracias por dar este broche final e esta voz antes de rematar o ano. Eso, boa compañía e moita saúde, sobre todo eso. Que despois o resto, todo vamos a ir arraslando no 2025, seguro. Biquiños a todos. Quique E a ti Peitiño, tamén. no comer e falar da Horta do Loiro, o amigo Eloi lle mandamos tamén unha aperta moi grande. Seguimos no